Saúdos, que tal? Boas tardes de novo. Benvidos e benvidas a esta derradeira xornada, a este derradeiro partido entre Depor e Leganés, preparado xa o noso chousita. Iso sí, quedan uns minutiños xa para que principie este partido que é absolutamente chave para clasificar a seguinte rolda de la Liga FC Pro. Javier Barreiro. Sí, porque aínda por riba gañou Alberto a JRA ese partido anterior con 4-6. Así que a partir de aquí, pois, como dicimos, a victoria de Chousita é chave, porque neste momentos prácticamente quen venza neste partido é o que pasa e creo, se non me fallan as contas, que cun empate a Chousita tamén lle valería pola diferencia de goles, porque ainda por riba pois empataron no anterior, así que clarísimamente todo case que a favor para que se non se perde xa está. Sí, iso é. De momento non temos confirmación oficial de cando vai comezar o partido. Si sabemos que hai un adelanto máis que patente con respecto aos horarios iniciais, e comunicábamos hai un rato pois con produción, e produción achegaba que iso, que íamos media hora adiantados, máis ou menos. Ou seja, que daqui a 10 minutos así facendo a aproximación como moito. Sí, creo que vai ser como na primeira xornada. Na primeira xornada tivemos o punto sí, de que hai 25 e media, comezamos o último partido. E 25, creo que comezamos outra vez. Neste caso, pois, pode ser... Pois Dos mira, minutos. 2 minutos! ¡Vamos! Hai 25 que comeza isto. Obviamente, con todos os folgos por Chousita. Saúl, eu estou nervioso. Eu vou estar nervioso porque aquí está o pase. A verdade é que non podíamos pedir algo mellor, Non? Xogándonos todo o todo polo todo no último partido, obviamente. Nunha situación que non é de ter que gañar si ou si para pasar, que dentro do que cabe pois tamén ben, pero Chousita non pode relaxarse ningún segundo porque todo o que non sexa sacarlle un puntiño a este home e dicir, a derrota non vale. Hai que gañar ou empatar. Non sei se queres facer algún apuntamento antes do partido. En principio non, que compartan a retransmisión da nosa canal de YouTube con todos os seus contactos, todos os deportivistas, todas as deportivistas, porque chega un dos momentos, un dos puntos chaves desta competición a cargo do noso... O punto candente. O punto candente, a cargo do noso Chousita, e pois hai novo conteo dende 2 minutos, Javier Barreiro, 4 minutos quedaban en realidade, non? Porque puxeron outra vez a 2. Bueno, creo que puxeron o de 2 minutos nun primeiro intre, porque igual xa estaban os partidos rematados, pero a que nos dixeron tamén no segundo. Hai que facer algún axuste e demais. Se pediron aos xogadores pois dame medio minutiño máis, non lle vas dicir que non. Entón, aí temos a cartela de Chousita. Ese carisma de Chousita. Chousita contra Alberto, queremos que Chousita mande calar. Queremos que Chousita diga aquí estou, que pase de rolda, obviamente sempre con respeto, non o digo nun aspecto ofensivo, pero que diga aquí está papá, e imos pasar de ronda, que a todo isto pasaron xa cousiñas nos grupos, logo supoño que pasaron chousiñas, ben feita esa, Saúl. Non sei se quedou algún fora no partido anterior que tivemos xusto deste na sinal que nos mandaban, era un Racing de Ferrol Celta que acabou 3-3 e parecía, non podemos confirmalo porque non temos aquí os datos dos grupos, pero parecía que o Celta ou o xogador do Celta ou quedaba fora ou quedaba bastante prexudicado para a última tanda, que recordemos que os do outro grupo ainda teñen despois deste. Pero agora sí que sí, Saúl, a conta atrás non cambiou, non mudou. Polo de agora. Polo de agora, mantemos esa conta atrás, medio minutiño para que Chousita teña esa oportunidade de pasar de grupos. Este partido, Saúl, imos poder narralo nós. Sí, novamente porque repetimos set con respecto á xornada anterior desta vespertina de mércores, este Depor fronte ao Leganés, como fixemos hai unhas semaniñas. Pois aí temos 10 segundiños e vamos facer obviamente a clarísima contra atrás de 5, 4, 3, 2, 1 con todo Chousita. Aí temos xa a Liga FC Pro, EA Sports FC25, por suposto, PlayStation. Tamén temos a Puma, creo que o último é Dazón, se non me... Bueno, Microsoft e logo Dazón. E xa comezará o partido entre Real Clube Deportivo e Leganés neste grupo B, neste grupo da morte, no que JRA xa quedara fora no momento de xogar contra o Chousita, xa estaba fora.
simplemente agora mesmo a desfrutar porque, como hicimos, Chousita xógase o Papse contra o Leganés e obviamente pois imos con todas as forzas, con todos os folgos a apoiar o noso Jacobito, noso Jacobiño Chousita. Non sei se lle chamarán agarinosamente Jacobito ou Jacobiño, non o sabemos. Chou tamén. Podense chamar de moitos xeitos a Chousita, verdade? Aí estamos a expensas de que xa teñamos sinal de partido. Con eses últimos enfrontamentos. Aí temos a con Chousita. esa presentación de Chousita. Agora sí, Cando xa temos esta presentación xa sabemos que comeza a parte candente, como decimos. Coste que non me gusta este filtro morado porque parece que todas as camisetas son do Valladolid. As camisetas branquiazuis quedan completamente en violeta, confunde un pouco. E aí temos xa a Chousita e Alberto preparados con, bueno, supoñemos que manterá o mesmo sí. 11, Chousita. Porque isto iba a funcionar fundamentalmente hoxe. Temos a Chousita esperando, a Alberto tamén. Veremos se comeza pronto. Aí temos o draft. Bueno, o 11 de Chousita Cruyff arriba. non cambia nada. Non cambia nada. Bueno, sí, que Turán vai ser central en lugar de Sí, lateral pero- dereito que pasará. Sí, pero iso sempre fai así no draft porque logo cambia no momento de empezar o partido, cambia Sí, agora ao lateral dereito. Iso xa me fixei. Bueno, e Rivaldo que non está de titular. No partido anterior sí. Ah, pois sí. Neste partido non xoga Rivaldo. Non- Vinicius creo que volve a entrar. Sí. Que estaba Cruyff de dianteiro. Pois volvemos Con esa ter. formación clásica de hoxe 4-3-3. E aí temos a de Alberto 4-4-2. con Puskás e Cruyff arriba, con Williams, con Xavi Alonso, con De Jong, con... Bueno, é que ten os irmáns Williams... Non, cale o... Ah, non ten a Griezmann pola dereita, ten a Griezmann pola dereita, e na liña defensiva, pois a que creo que levan todos, porque Sí, a de desde Miguel cuando Gutiérrez, Carvajal. Miguel Gutiérrez, Rüdiger e Araujo, Carvajal no lateral dereito, e na portería Courtois. Fixemos o 11 ao revés, Ao do que revés. se soe facer habitualmente. 27 goles a favor Chousita, 7 partidos xogados, 2 cartóns amarelos do partido anterior, 45% de posesión de pelota, goles en contra 21, pases completados 87%, e o demais, que eran tiros a porta. Bueno, é que de feito Alberto ten a diferencia de goles en negativo. Está con un -3. Tamén importante. Partidos xogados como hicimos tamén 7. No aspecto de cartóns amarelos sí que ten moitas máis Alberto, con 9 cartóns como dicimos. Está todo a piques de comezar. Temos a Chousita, momento tenso, Canto de duración máis ou menos? 20 minutos, 20 poucos minutos contando paróns, cambios. 25. O máximo que pode irse máis ou menos son 25 minutos. Temos aí de novo a cartela. Chousita, Alberto VK. Aí temos, xa comeza o derradeiro encontro da fase de grupos do grupo B. Aí comeza neste caso sacando o Deportivo. Sacou Vinicius, toca para De Jong. Primeiro partido con primeira equipación hoxe. Sí, porque todos hoxe foron coa segunda. Foron todos coa segunda. Temos tocando na zona de centrais ao Deportivo. Toca De Jong. Holandés volador. O holandés volador, como lle chaman nas retransmisións de la Liga FC Pro. Ten aí o xogo, o ollo co envío, vai ser fora de lugar. Magua con ese primeiro lanzamento cara á zona da banda. Semella que vai ser un encontro igualado. Sí, e aparte, é o que hicimos. Chousita vai tentar errar o menos posible, porque recordemos que unha derrota o deixa fora, pero é que o empate sírvelle e a vitoria, por suposto, que o mete na seguinte rolda. Se acabaría con este partido Ollo, a clasificación global de grupos outra vez fora de lugar. que por certo está a xogar Rivaldo, porque como dais ti, despois editou Chousita. É que unha cousa é o draft e outra cousa ben distinta é como A formación. como sitúen a formación. Aí temos o xogo neste caso Kevin Rüdiger na liña defensiva, recupera Fermín López que amaga, vai para atrás, cede para Cruyff, o holandés subcampeón 2 veces da Eurocopa. Aí toca De Jong e recupera outro De Jong. De momento, como dicimos, Saúl, partido dos peleóns. Sí, nestes primeiros 6 minutos que tampouco van moitos. Non, é que de feito agora mesmo todo está sendo mediocampismo. Non deu tempo prácticamente a nada. Aí temos a Frenkie de Jong,
O pase cruzado cara a Vinicius Junior con Fermín López. De novo trataba de buscar a Cruyff na banda. Matiz no once inicial de Chousita, con Cruyff na banda e con Vinicius outra vez en punta de ataque. Sí, é Que semella un pouco máis a da xornada número 1 e non tanto ao esquema de hoxe. Sí, é que de feito, basicamente que optou polo que funciona, Chousita. Neste día sí que foi todo máis rodado, non como no primeiro, que nos primeiros encontros ia cunha formación, logo trocou, ollo coa situación de perigo, quería chegar, chega finalmente Vinicius. Esta pode ser. Pode ser, ao final, ollo co quebro, mete gol Chousita, gol de Chousita primeiro neste último encontro, bebe auga Chousita tranquilamente, que agora mesmo acabas de poñer o primeiro do encontro, agora mesmo, Saúl, estaríamos na seguinte ronda. Polo de agora. Polo de agora. Moi boa xogada, Outra vez por parte de Cruyff, que ten unhas cualidades técnicas espectaculares para finalizar así. Xa vemos que é un xogador, unha carta que está rotísima nese sentido. Sí, é das caras, pero das que vale a pena. 94 e media, pode ser. Sí, se non me trabuco 94 de media. Aí temos o primeiro, tanto como hicimos do encontro, tanto no minuto 11 para Johan Cruyff. Aí temos, a verdade que case que moi parecidos os 11, porque hai moito xogador que se repite, temos De os Jong, dous Miguel Gutiérrez outra vez. Fermín. Fermín. A verdade é que nese aspecto basta que mires mal para un e crees que o balón o ten o mesmo que outro. Ten a Vinicius Junior, quería premerlle ese disparo, Chousita, recuperación rápida, aten Sigankov co quiebro, ollo Sigankov, parada de Courtois, de momento, bo arranque de Chousita, momentos, rápido. ollo, casi chilena, Dios mío, Outra vez Araujo. pero esa xogada, Parece que inventou ese remate. esa xogada ten a Chousita de, sabe cousas Chousita. Chousita sabe chousitas, como dicías ti antes. Tenta atacar agora o Leganés. Ten a Puskás. Aquí é onde se nota a diferencia dos xogadores arriba, que Alberto ten a Puskás e a Griezmann, mentres que... Bueno, pero que teñen calidade. Sí, obviamente, non imos dudar precisamente desas cartas, porque tanto a de Griezmann como a de Puskás xa vemos, por exemplo, en Daniel Aguilar, un goleador, todo o que toca case que vai para dentro. E no caso de Griezmann, pois un xogador que dá esa finalización, pero tamén esa clase. Arranca Fermín pola banda, frea, ollo que quere marchar Fermín, que ben fai estas cousas Chousita, polo amor de Deus, quere poñela non a marea, acaba sendo córner, outra vez Araujo. Outra vez, quedou curto. Veremos como avanza a situación. Coa presión. Cambio. Ollo agora porque hai espazos. Sí, pero veremos Chousita como fai o repliegue. De momento correxiu ben a situación. Imos ver con ese lanzamento pola banda E agora ten dereita. que xogar. Sí, é que agora mesmo Griezmann aí sí Para que as xa... coberturas, máis que nada, Sí, é que Griezmann xa é perigoso, boa parada de Courtois. Pero Courtois é un seguro. Bueno, aí creo que tentou marchar con Thuram no regate, demasiado asustada. Ollo con esa situación, xa tivo unha perda así, por exemplo, creo que foi JRA, o do Zaragoza, case que acaba... Concentración agora. Sí, moi ben sacada por parte de Chousita, xoga o Depor, ten a Rivaldo por esa banda zurda, frea Rivaldo, o pase cara a Vinicius, pode ser boa situación, vai ser fora de lugar, xa terceira vez, Saúl, que caen fora de lugar, Vinicius Junior. Ben trazada esa liña por parte de Alberto. Aí é o que dicimos, non? Que Carvajal nese aspecto é un lateral un pouco máis. Sí, un pouco máis defensivo, non tan lanzado ao ataque. Que boa recuperación. A verdade é que a carta de Rüdiger non sei canto costou, pero vale o seu... Vale cada céntimo de moeda que... As miñas favoritas de hoxe de Chousita, Sigankov e Thuram. É que a de Thuram moi infravalorada, porque creo que solamente a leva... Deste grupo solamente levou na Chousita esa carta. E quizáis un xogador máis. Sí. De momento, como hicimos, con moita sapiencia defensiva, o conxunto deportivista quere intentalo, Leganés quería meterse ata cociña, tamén xogadores moi físicos, tanto Thuram como Rüdiger como Araujo. Ollo, gol de Alberto, golazo de Alberto para o Leganés, o gol anotado. A verdade que... Puskás. Sí, que o de sempre. Xa case que hai que dicir, a ver se non é Puskás. O que ten a Puskás, a verdade que finaliza este xogador, recorte, o exxogador do Barça, entre outros, Puskás, e bo gol, Díxelo xogar.
Home, non. Meu pai creo que sí que viu xogar a Puskás. Creo que sí. Pero xa estou tirándome un triple que non acontece. Aquí o que estamos é o FC. E tampouco tiven a Puskás no FC. Arranca Gutiérrez. Ai, que mágoa non proseguir coa xogada, porque quizáis era máis óptimo. Recupera o Leganés e sae a contra por parte de Griezmann, que, aínda que non o pareza, é rápido demais. Ollo, gol de Alberto. Pois agora mesmo, con este resultado que estaría na seguinte rolda, sería Alberto, con ese 1-2. Gol importante para o conxunto pepinero. Tamén unha mágoa, non? Porque nesa xogada ata dúas veces... co porteiro, parecía que tiña o balón medianamente ben collido, despois recorta Griezmann e para dentro. E sobre todo no toque de Miguel Gutiérrez, que parecía que era suficiente para recuperar. Parecía que sí, pero finalmente non. 1-2 no marcador. Volve tocar remontar, aínda que Chousita hoxe fartouse a remontadas. Xa demostrou ante JRA e ante Daniel Aguilar que non é problema para él verse por detrás no marcador. Rivaldo con Cruyff que deixa para Fermín López que fai o caneo, amaga por un lado, amaga polo outro, veremos por onde sae Chousita con Fermín, trataba de defendelo. Boa presión aí de Alberto. Sí, presión con Griezmann. Pero banda para Depor. Aí tena Vini, Vinicius Junior, Rivaldo de novo, cede para Vinicius, toque entre brasileiros, acaba aos pés o balón de Frenkie de Jong, cede para Sigankov, veremos se pode o ucraíno facer unha das súas, que de momento pois xa xerou algún que outro gol para Chousita con este tipo de caneos. Tena Vini, quería meterse cara a cociña. Había moita xente aí. Está agora mesmo Alberto cómodo no campo. A verdade é que sí. Volve lanzarse sobre Carvajal, neste caso Alberto. A entrada por parte de Carvajal, cede para Griezmann que cede cara atrás na frontal para Fermín. Apareceu ben Araujo e ten que sair Chousita pola banda. Ollo coa situación con eses tres pases, boa triangulación e Fermín López apareceu con Rivas Araujo. Sí, de feito tocou o último Fermín. Pensaba que fora Porta. Curruncho, sí. O sea, que fora Curruncho, perdón, pero foi Porta. Ahora mesmo sí que é verdade que o que ten o dominio do encontro é Chousita, pero é que eses dous goles seguidos de Alberto para o Leganés fixeron pupa. Parece Cruyff que canea, volve a aparecer, neste caso Griezmann, ollo coa... Que ben está combinando Alberto, Sí, está combinando perfectamente. Salvou por pouco Chousita, salvou por pouco Depor. Ten que sair co balón xogado o conxunto branquiazul con esa primeira... Precisa de apoios. Sí, a verdade é que está faltar un pouquiño de punch arriba, Quere sair Miguel Gutiérrez. Isto fai as maravillas o lateral do Depor. Ten a Rivaldo. O intento de Chousita confiando nese exterior de Rivaldo. Sí, non era mala. O que pasa é que estaba demasiado lonxe para ese tipo de... Non había posible rexeite. Sí. Estaba demasiado solitario na acción. O único intento era, como decíamos, ese toque co exterior, pero claro, que era unha posición completamente escorada. Recupera Rüdiger, quere sair rápido cando comeza a triangular así Chousita, e cando mete medo, pero conseguiu recuperar rapidamente o Leganés. Estamos case que no descanso, Saúl. De momento, primeira parte bastante equilibrada, aínda que con dominio en canto a chegadas de Chousita. Tona agora Puskás, ollo coa saída de Puskás, tápalle con Courtois, boa saída por parte de Courtois. Nestes casos é o que dicíamos antes, salvo en algunha xogada na que sí que entre a saída e máis a máquina, pois fixeron aí un pouco tal, pero a verdade é que Chousita movendo os porteiros é unha cousa fantástica. Evitou bastantes goles na tarde de hoxe. Un minuto engadido. Un minutiño que vai a acabar pronto, de momento tocando Alberto, non quere arriscar nesta última xogada, quere cociñala lenta, marchou por riba, vai ser tempo de descanso. De momento, todo por decidir. Ya ver o que fai Chousita agora, se vai cambiar a formación, se vai facer algún troco que non creo, seguindo a liña desta tarde, pero bueno, pode sorprender. Recordamos aos espectadores que agora mesmo un gol mete a Chousita na seguinte rolda, porque a situación de empate de puntos vaise a diferencia de goles
ambos conxuntos empataron no outro partido, así que iríamos a diferencia de goles na que Chousita ten maior diferenza positiva. De feito, Alberto tena negativa, tena con un -3. Chousita, se non me trabuco, creo que tiña un +5. +5 creo que era. Creo que era +5. Aí está Chousita, o que temos en pantalla sonando co seu técnico, tamén Alberto, e comeza xa ese segundo tempo. Saúl saca o conxunto pepinero. De momento xa as... Ahora de verdade, agora. Sí, as 9 case que menos cuarto da noite deste mércores. Xogándose o todo polo todo o Deportivo nas mans de Chousita. Neste encontro ante o Leganés cedía cara atrás Griezmann. Pau Griezmann, ollo correxeite. Defende ben con Gutiérrez Chousita. Ten que sair agora. Bueno, case que fai aí un lío, pero acaba saindo un pouco que trastabillado Chousita, pero consegue sair da situación defensiva. Ten a Sigankov, o ucraíno, marchouselle. Bueno, destes errores non forzados, pero que penalizan a hora de ter unha posesión menos. Sí, porque ademais o saque de banda no medio campo. E ben Rudiger. É que o desta carta, ti falas da de Thuram, a min tamén boa. gusta moite. Ollo, pode ser Vaselina, Vasela, entra, gol! Gol de Chousita, volve a estar dentro da competición. Que golazo, Isto vai ser así todo o partido, Saúl, a min vaime explotar a cabeza. Parecía que non entraba, que chegaba Courtois. É que o bote ainda por riba pareceu destes botes eternos, Moi boa situación por parte de Chousita por esa banda diestra. Outra vez Sigankov creando ese espazo. A verdade é que o tema das vaselinas, xa o dixemos o primeiro día, é que nas vaselinas, como lle teñas o punto, case que de seguro acabas anotando. 2-2 no marcador. E Chousita é dos mellores en vaselinas, Sí, non é que xa demostrou ollo coa recuperación de Rivaldo. Non haberá agora un terceiro tanto deportivista. Non haberá agora remontada. Rivaldo cara atrás. ¡Gol! Gol de Johan Cruyff. Sonrisiña picarona por parte de Chousita, que sabe que o fixo as mil maravillas. Tanto anotado por o Depor, Saúl. Volvemos a respirar un pouco máis tranquilos, sabendo que agora hai vantaxe para nós. Outra vez chave a entrada de Rivaldo. A calma que ten Chousita para dar ese pase atrás. A chegada de Cruyff e a definición con Courtois xa vencido. Con Courtois xa vencido e moi boa aparición entre centrais de Johan Cruyff, porque estaba por aí Rudiger. Boa lectura do espazo tamén por parte de Chousita. En estos momentos, como hicimos, 3-2 no marcador, con media hora por diante, un pouco máis de media hora por diante. Estamos no minuto 53. Outra vez recuperación. Ollo, Saúl, porque está Chousita con gañas de festa. Aparece Cruyff por fora. Bueno. Xogou co porteiro, Se marca esa. Se marca esa con Johan Cruyff Chousita. E para chapar aquí a retransmisión e dicir: fai o que queiras, muchacho, fai o que queiras, porque xa estaría. A ver que vai facer Alberto agora. Agora mesmo é que agora mesmo está no seu tellado a situación. Está no seu tellado porque está fora da competición. Un empate tampouco lle vale o bo de Alberto. O lo bo facer de Chousita no grupo. E ao final o que dicíamos é que ese empate, Saúl, na ida, na primeira volta, foi chave. E os 9 tantos anotados o Zaragoza. Dende logo. Vemos aí a repetición de algún dos goles. Pois menos mal que se gañou. Chousita, que non sei se está a xustar ou se está máis ben a falar co seu técnico. Creo que está en conversa co seu técnico. Tamén hai que falar da importancia que tivo o primeiro partido contra Aguilar. Oxe, se non chega a gañar a Aguilar, xa estaba todo o pescado vendido. Porque Alberto conseguiu gañar a Aguilar precisamente. E el máis primeiro, entón. Sí, supoñemos que se gaña o último partido, pois sí. Verdade que ben denominado este o grupo da morte, porque tivo de todo, Apareceron sorpresas por todos lados. A piques estivo JRA de dar o susto. A Chousita tamén a Alberto. Ollo coa situación. A Vaselina que vai acabar entrando. Non está de todo mal feito, por Chousita. Non. Porque primeiro saiu con Courtois, despois agardou, logo volveu sair timidamente. E parecía que podía parar neste caso esa acción fronte a Luis Rioja, pode ser? Sí, correcto. Bueno, é que a saída foi limpísima por parte de Alberto. Aí está. Tapou moi ben, entrou de feito chorando pegadiño o Pau esa acción. Unha mágoa, pero bueno, volvemos a repetir. O empate non é mal resultado, o que pasa que xogar aquí co empate
non é o que seguramente nin Chousita nin os xiareiros deportivistas no chat e no directo sexan o que prefiren, porque que como teñamos que lidiar co empate ata o último segundo para saber se estamos dentro ou non da seguinte rolda, bueno, 6-0 a Real ao Zaragoza. pois sí, confirmamos que Yilmaz agora mesmo É líder. líder do grupo, e JRA que, bueno, que deu batalla en partidos desta segunda volta, pero que o de Yilmaz é absolutamente de tolemia. Ten a Sigankov no borde da área, o pase non era malo para frontal no que esperaba Fermín López. Volve sair neste caso Alberto, un pouco máis a tumba aberta o equipo pepinero, sabendo que non lle vale o empate, soamente a victoria. E iso tamén hai que saber xogar con esa presión que ten agora mesmo Alberto. Ollo, que boa aparición agora. Que bo corpeo de Turán. É que cada vez que toque Turán vou dicir a tua carta favorita, Saúl. Sí. En defensa, sí. Aparece Cruyff que ten que mirar, bueno, ten que mirar ou esperar precisamente o desmarque de Sigankov mareando coa bola. Boa aparición por parte de Miguel Gutiérrez. Minuto 62. Aquí xa comezamos a entrar en minutos de perigo. Os minutos perigosos de todo van ser a partir dos 75, xa yo digo eu. Aí aparece neste caso Rioja. Luis Rioja cede cara atrás para Fermín. A recuperación por parte de John. Pode ser unha situación boísima. Posición correcta. Posición correcta por parte de Cruyff. Ten que sair o neerlandés. Ai, que pena, pero seguía a xogada. Tapa moito ese Courtois. Tapou moitísimo, Moi boa saída por parte de Alberto co meta belga. Outra vez de novo a ter que recuperar. O que lle falta ese Cruyff un pouco de velocidade. Por poñer unha pega. Sí, pero tamén é pero non un xogador dese perfil. Tamén é que lidia aí nesa xogada lidia con Rüdiger. Entón tens que pelear físicamente con Rüdiger. Bueno, iso, velocidade ou físico. Exactamente, máis físico quizáis que velocidade. Máis velocidade que físico será. Iso. Estaba aí xa cos nervios, Saúl. Os nervios que me poden. Ten a Griezmann. O pase cara frontal, metíase Rioja con Cruyff. Ui, conseguiu sair ben Chousita desa situación. E que aquí é o que dicimos, é que o que vai máis a tumba aberta e nótase é Alberto neste segundo tempo. Ten a Turán proxectándose en situación ofensiva. Ollo, co pase non hai fora de lugar. Ai, que mau outra vez. Tapou Courtois para o Leganés. O Courtois, a verdade, que creo que a mellor carta de portería que vin na miña vida. Eleva anos sendo. A verdade que impresionante o rendemento para todos os que o colleron. Unha mau aí a situación, como dicimos, do lanzamento de Chousita coa resposta. Temos pequeno parón que creo que foi solicitado por Alberto de novo. Cambio de formación. Sí, bueno, é que vai con todo arriba. Sí, é que se confirmaba esa situación de 4-3-2-1, si que era a tumba aberta, pero volve o 4-4-2 con, bueno, parece que con mediocentros, entre comillas, mediocentros ofensivos, interiores, máis que extremos. Está creando a táctica aí Alberto. E Chousita na mentres falando co seu técnico. Ten bo peito Chousita, Sí. Ten bo peito tamén. Tiñamos na mentres teñen a pausa tamén algunha das repeticións das xogadas. Chousita falando co seu técnico. Quizáis hai trocos por parte de Chousita. Tenemos... Si, cambia de esquema de primeiras o noso Chousita, pero de momento non parece que sitúe cambios. Creo que meteu a Coque no medio campo. Se non me trabuquei. Si, aí temos. Retira Fermín López, mete a Coque. Para controlar un pouco máis, igual. Si, máis control de balón, sobre todo pola contención. Aí toca a Coque con Rivaldo. Este con Cruyff con Coque. O xogador formado nas inferiores do Atlético de Madrid. Tamén xogou no Recreativo de Huelva, se non me falla a memoria. Ou ese fora Camacho, non, fora Camacho. Aí tena Rivaldo meténdose cara ata o fondo. Ollo coa situación, non saiu. Tena Cruyff, finalmente recuperación. Aparece De Jong. A verdade é que o de Jong como carta holandés volador. Equilibradísima en ataque, en defensa. Teno case todo. Agora toca Rivaldo con Coque
Cedía para Cruyff. Ollo co pase, boísimo. Cruyff dentro da área, deixa para atrás. Ollo coa ruleta. Bueno, se lle chega a sair. Se lle chega a sair a Chousita. Pero portería. Unha mágoa, Está a faltar isto. Está a faltar un chisquiño de nada. Estamos xa nos últimos 15 derradeiros minutos. Recordamos cada parte de 9 minutos. Parecen eternas ás veces, parecen curtas noutras. Neste caso, sabendo que estamos a xogarnos o pase, pasa o tempo, pase niño. Ten a Sigankov con Thuram. A verdade é que como parella, ademais, Sigankov-Thuram, equilibradísimo, Tapa moitísimo, ofrece boas coberturas arriba. E bueno, que Sigankov é que ten isto, ten que marea todo Dios. Aí ten a Sigankov, quere meterse ata a cociña, o centro segundo pau, a deixada, que mágoa que non puido acabar esa xogada Vinicius. Quere sair a contra Alberto, ven o repliegue neste caso por parte de Chousita. Bueno, 8-0 Yilmaz a JRA. Verdade que JRA que non debe de estar moi contento co seu paso pola competición este ano. Marcha con 0 puntos, cun carro de goles nas costas. Iso que é un mítico desta competición tamén. Sí, mitiquísimo, pero nesta competición non se lle deu. Aparece Cruyff que se mete por líneas interiores, cede cara atrás para Koke. Ollo co bo posicionamento do Depor. Tena de novo Sigankov, a ver como lle tapan aí, porque ollo con Sigankov, que quere meterse. Ollo. Bueno. Pero que fixeche, Sigankov? Que fixo nas mans neste caso de Chousita? Bebe un groliño de auga, Chousita, que ben bebido está. Ademais, é que a situación do Caneo, Saúl, excelente. É excelente. Tanto de Vini. Tiñan que poñer a xogar dende o inicio. Sí, porque é que o mareo que lle mete o defensa. Bueno, agora sí, Se quere ir a tumba Berta Alberto, creo que é o momento. 4 dianteiros, 5 dianteiros. Quedoume medio rimando, Claro, que agora mesmo quedan 10 minutos. Ten que marcar 2, Prácticamente. Mira, Chousita con calma. Claro, Chousita agora mesmo pensando que con tal de non complicarme a vida, xa está. Xa estaría. Ten que perder o Chousita. Para que pase Alberto. Sí. Doe dicilo, pero ten que ser malas decisións para que agora mesmo todo estoupe polos aires en cuestión de uns minutiños. Básicamente. Somos agora mesmo máis de 100 usuarios outra vez. Dando folgos a Chousita, Que non Dando se diga. folgos a Chousita. Que non se diga. Ata no FIFA están os xiareiros deportivistas. O sea, a repetición dese exterior de Rivaldo, un pouco atrevido, dende lonxe. Leva un número Rivaldo que me trae os recordos, Saúl. Ese 16 que le veio as costas algúns anos. Bo recordo me trae. Aí temos a repetición. Que golazo, Que golazo. Moita calidade aí. Estaría ben saber cantos goles leva cada xogador do equipo, porque se non é o máximo goleador Vini, ten que ser o Cruyff ou viceversa. Toca xa o Leganés, minuto 84. O sea que aínda menos do que quedaba. Sae Courtois, que boa saída de Courtois, chapa a bola. 85 case. Estamos case que no 85, como ven apunta Saúl. E o que hicimos, pase niño, sen volvernos tolos, que podemos estar na seguinte rolda. Ten a Cruyff que ten que xogar tamén un pouco. Exactamente. Por o momento nega yo. Que boísima xogada por parte de Cruyff. Ten a Sigankov. A parada por parte de Courtois tamén. Era moito picar tamén, Non, e aí era moi difícil porque había ata dous xogadores do Leganés. Logo depende os atributos tamén do xogador, que pique. Exactamente. Seguramente Sigankov. En este caso, pois a resistencia que teña Sigankov. Sí, eu creo que con Sigankov Vaselino non era o axitado. Boa recuperación por parte de Chousita. Entramos no 88, queda moi pouco. O envío cara a posición de Cruyff. Bueno, quedalle de cara a Cruyff. Adiántase neste caso en liña o neerlandés, decide para Sigankov con Vinicius. Ten que sair Vinicius porque ademais sacar a Alberto a Courtois, e aí hai que xogar cos nervios do rival. Vai ser saque de Curruncho no minuto 90. Bueno, non será chilena, non? Saque en curto agora. Creo que estaba falando precisamente co adestrador. Aí ten a Vini.
métese Vini, amaga, bueno. Xa era Se moito. chega a marcar iso. Xa era moito, pero consumiu 2 minutos. E claro, agora mesmo está case que todo o pescado vendido. Case que todo o pescado vendido. A recuperación ten que sair moi rápido Alberto para anotar. A saída neste caso vai sair fora. Ten que despexar no rexeite agora. Remata Chousita. Estará na seguinte rolda de la Liga FC Pro. Hai que dar ya noraboa a Alberto polo partido que fixo. Polo torneo. Pero aquí o importante, aquí o importante, Saúl, é que temos o noso Jacobo Chousita na seguinte rolda. Se queres facer un apuntamento antes de despedir. En principio non. 3,4 goles esperados por parte do Depor. 3 para o Leganés tamén. Por parte do Leganés. Pois con todo isto, deportivistas, ata aquí acabou a competición de grupos. Esta clasificación global con Chousita como terceiro clasificado no grupo, como dicimos. Esperamos poder velos dentro de moi pouco na seguinte rolda. E senón, pois tamén estaremos aí apoiando a Chousita. Recordade, ante todo, sesión de sesia no Fabril, no Depor a Banca, no Juvenil ou no FIFA. Forza Depor, vémonos nas seguintes. Ata logo, Saúl. Chao. Hoy mismo Hidalgo ha ganado 7-2 al Betis, así que necesita el Tenerife ganar para que Iago Eso es. El Betis necesita que el Tenerife remonte del todo el partido y marque ese sexto tanto.